Últimos días da campaña mariscadora en Noia cun balance regular tirando a malo. Dende a confraría, aínda que pouco optimistas con esta campaña, lamentan os resultados e o mal tempo na Semana Santa por non axudar na suba de prezos. O vindeiro mércores 30 de abril, a campaña marisqueira de Noia tocará o seu fin con cifras que, non por esperadas, deixan de ser negativas. Dende a confraría noiesa admitiron no seu comezo non ter demasiadas esperanzas nestes meses debido á calidade e á cantidade de exemplares de ameixa e berberecho nas praias. Sumado a isto, o mal tempo durante a Semana Santa non propiciou a chegada de turistas á contorna, o que non permitiu experimentar unha posible suba nos prezos. O tempo non axudou, repuntou un pouquiño a xapónica, máis vamos dicir, a babosa. A xapónica está indo a mediana a 13 euros con 20 ou así, e a babosa sobre 20 euros. E a fina, hai pouquiña, pois vai a terceira sobre 50 euros, pero hai moi pouca, non é o berberecho, é o que tiña aquí un pouquiño máis alto, non? A verdade tamén se dite que está vacío, pero está indo o cuarta a 4 euros e o terceira a 7 algo. A campaña é unha campaña regular, acabar a finalizar hasta o día 30 de abril a campaña e xa preparar a próxima. Quedan só uns días de campaña nos que traballar, pero en Noia xa miran o mes de outubro. Nese mes reabrirase a veda do marisqueo e permitirase aos traballadores ir de novo a polo berberecho e a pola ameixa. Un outubro no que a confraría ten postas moitas expectativas pola calidade das crías e o estado das praias, aínda que de momento prefiren manter a cautela. A primeiros de outubro máis ou menos, depois a ver como os muestreos que fai Liliana, a bióloga, o tamaño que ten, hai moitísima cría, estamos contentos por eso, que hai moitísima cría de xapónica, da ameixa xapónica máis de berberecho, incluso a ameixa babosa, a junga fina tamén, a praia está moi ben, pero a ver se pasa este mes, que abril aguas mil, e despois ven maio, a ver se non veñen despois riadas, hai un crecemento bo no verán, e a ver se hai unha boa campaña, que a necesitamos. Esta campaña de principios de ano decidiuse levarla a cabo para dar traballo aos mariscadores e favorecer as capturas, aínda que xa dende o seu comezo os principais visos de éxito estaban no mes de outubro. Sí, bastante máis. Este ano, como vimos dunha mortandada, riadas e tal, ainda tuvo un crecemento abismal este verán, ainda se quitou unha campaña regular, non? Regular tirando a mala, pero regular. E a ver se para a próxima campaña hai boas perspectivas, se crece e tal, hai demanda, a ver se hai demanda tamén, que non veña tanto de fora, de outros países, se fai unha boa campaña, é primordial.